Moitas gracias por vir a esta sesión plenaria. Benvidos a todos os membros da corporación. E vamos a iniciar xa esta sesión do día de hoxe do pleno ordinario de data 5 de xullo de 2019. Vamos a proceder á retirada do punto número 6, que é a delegación de competencias plenarias na alcaldía na Xunta de Goberno local. Logo empezamos co punto número 1, que é a periodicidade das sesións dos órganos colexiados. Ahorita se van. Sí. Sí. Primero leemos a proposta. Proposta ao pleno a periodicidade das sesións plenarias da Xunta de Goberno e o réxime de notificación das convocatorias. Esta proposta, o Reglamento Orgánico Municipal, o artigo 19, determina que a periodicidade das sesións plenarias ordinarias será carácter mensual. Neste sentido, e segundo coa dinámica do mandato anterior, estímase conveniente manter o acordo de celebrar as sesións ordinarias a última semana dos meses pares. Por outra banda, co ánimo de mellorar a compatibilidade destas sesións coa xestión administrativa municipal, estímase conveniente que o día da semana específico no que teña lugar a súa celebración sexa determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta aos portavoces dos grupos municipais. Tamén considerase oportuno que a celebración desta sesión se produza nas primeiras horas da mañá coa finalidade de que os acordos adoptados nas mesmas poidan ser executados o mesmo día e, consecuentemente, repercutan nunha mellor eficacia no proceso de toma de decisións. No relativo ao réxime de notificación das convocatorias, dende o mandato anterior, estáse a realizar de xeito electrónico con moito éxito e permitindo un acordo económico para as arcas municipais ao prescindir da documentación e soporte papel. Seguindo a recomendación da Secretaría Xeral, propónse que neste mandato as notificacións tamén se efectúen de xeito electrónico. Por tales motivos, elevase ao pleno da corporación a seguinte proposta. Primeiro, a periodicidade das sesións ordinarias do pleno será bimensual. A celebración destas sesións levarase a cabo a última semana dos meses pares, febreiro, abril, xuño, agosto, outubro e decembro, ás 11 horas. O día concreto da semana no que teña lugar a súa celebración será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta aos portavoces dos grupos municipais. Segundo, a periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas será mensual. A celebración destas sesións levarase a cabo nas últimas 2 semanas dos meses pares, febreiro, abril, xuño, agosto, outubro e decembro, ás 11 horas. O día concreto da semana no que teña lugar a súa celebración será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta aos portavoces dos grupos municipais. Terceiro, a periodicidade das sesións ordinarias da Xunta de Goberno será semanal ás 9 horas. O día concreto da semana no que teña lugar a súa celebración será determinado pola alcaldía en cada momento. Cuarto, a notificación das convocatorias de todos os órganos colexiados será electrónica. Enviarase un aviso ao correo corporativo de cada membro da corporación relativo á posta a disposición da convocatoria. O acceso á documentación referente aos asuntos a tratar en cada sesión efectuarase a través da sede electrónica do Concello, nos apartados órganos colexiados ou na plataforma gestiona no expediente de pleno correspondiente. Ben, moitas gracias, Auri. Preséntase unha emenda e o Grupo Mixto, Isabel Rego, tes a palabra. Bueno, penso que vos chegou a todos a emenda que a presentamos, o Grupo Mixto, e, bueno, vou na ler e despois argumento un pouco os fundamentos da emenda. A concelleira Casina, Isabel Rego Martínez, do Grupo Mixto, de acordo co previsto no artigo 97.5 do Reglamento de Organización e Funcionamento en Réxime Xurídico das Entidades Locais, Real Decreto 2586/1986, do 28 de novembro, con relación á proposta da Alcaldía sobre a periodicidade das sesións plenarias e da Comisión Informativas do pasado 2 de xullo, considera, polas razóns que seguen, que a referida proposta ha de ser modificada nos termos seguintes. Emenda. Punto primeiro, a celebración das sesións ordinarias do Pleno levarase a cabo ás 20 horas do día que se realice dita sesión. Punto segundo, que a celebración das sesións ordinarias das comisións informativas tamén será ás 20 horas do día que se acorde. Os fundamentos desta emenda, sen por xuízo das consideracións que se fagan no Pleno, considera a concelleira que, en canto a horas, 20 horas, permite asistencia a público e facilita aos concelleiros que traballen a atención ás súas tarefas cotidianas sen perdas de horas de traballo, de atención ás súas familias e de cita médica.
Bueno, unha vez explicada, eu consideramos que ás 11 da mañá, aínda que vostedes se basa, o grupo de goberno basase en que supón unha axilidade á hora de tramitar os acordos que se tomen no pleno, se poñen ás 20 horas do día anterior, pódense tramitar desde as 9 da mañá e o que favorece que sea nese propio día a primeiras horas. Se ás 11 da mañá é o pleno, podémonos alargar hasta as 2, co cual se vería ralentizado tanto o funcionamento nas dependencias aos veciños que veñan, como, ao mellor, tampouco nese día se poden tramitar ditas xestións. Esta é a nosa proposta do Grupo Mixto. Ben, bueno, que debo aclarar, o Grupo Mixto tendría un portavoz e eu decido como alcalde que sexan os dous portavoces dentro do mismo Grupo Mixto. Repartirán os tempos de intervención, pero que teñan dereito á palabra todos os componentes, todos os membros da corporación. Logo, José Luis, tes a palabra neste punto, se queres intervir. Como non pode ser de outra maneira, todo aquello que conlleve unha mejora en cuanto a participación de todos os compañeros y lo que permita la asistencia de los vecinos a Ortigueira en aras de que se vea con claridad lo que aquí hacemos y disponemos, estoy totalmente de acuerdo. Me parece correctísimo y voy a apoyar. Ben, Valentín. ¿Es algún...? Sí, bueno, non podemos estar de acordo con a emenda presentada por varios motivos. Ainda que sí espero que hai un punto inscrito na emenda que podríamos ter en consideración como é facilitar a asistencia dos vecinos e veciñas aos plenos. Eu creo que o que acontece hoxe neste pleno queda xa desacredita ese punto pola cantidade de xente, son as 11 da mañá que temos hoxe de asistente ao pleno. En cuanto a facilitar a conciliación da vida familiar e laboral... Auri, levanta un poquinho a voz e dirige a cámara. En cuanto a facilitar a conciliación da vida laboral e da vida familiar, cambiando o pleno para as 8 da tarde, as sesións plenarias e as comisións informativas, pois é exactamente todo o contrario, porque vai en contra do que dos argumentos, tamén do espírito da lei de conciliación familiar e laboral, e, por tanto, temos que estar en contra, personalmente, como muller, e por posición política do propio Grupo Municipal do Partido Socialista, e, por tanto, temos que rexeitar este argumento. Por outra banda, a lei dispón que os concelleiros e concelleiras electos e obriga, ademais, a que teñan os permisos necesarios retribuídos e sin menoscabo nas súas retribucións, por tanto, para asistir aos plenos e a aquelas comisións informativas co fin de facilitar precisamente a asistencia aos plenos. Por tanto, creo que estos argumentos son suficientemente poderosos como para identificar la comunidad presentada. Si los plenos se celebran Espera un momentinho, porque se non no vídeo non se vai escotar. Para que pudiera ver a xente. Maiores que os plenos se celebran e as comisións que sexan se celebran un venres ás 8 da tarde, evidentemente non poden ser efectivos os acordos do pleno hasta o lunes da semana seguinte. Creo, ademais, que contrariamente o que argumenta a concelleira ponente desta emenda, que sean pola mañá facilita o desenrolo da actividade municipal e, por tanto, o desenrolo e plena efectividade inmediata dos acordos que se desenrolen ou que se acorden, valga a redundancia, no pleno correspondente e, por tanto, o noso grupo municipal vai a votar en contra. Ben, moitas gracias, Auri. Vamos a abrir unha segunda ronda de intervencións e Isabel, por favor. Bueno, en primer lugar, referente a que se aproba ser un vernes. Vostedes propoñen que sea a última semana, un día calquera desa semana, de acordo coa Xunta de Portavoces. Bastaría que nos poñéramos de acordo entre todos sin que fora un xoves. O cual o argumento de que sea un vernes, xa está. Como vostedes sabe, a lei permite adelantar un pleno 15 días ou retrasalo.
Despois, en referencia a que hoxe hai moita participación, quero lle recordar que a participación é porque se están aprobando os soldos, que a medida que se van vendo os plenos, seguramente a xente non vai acudir con tanto aforo a estes plenos. É unha emenda, é unha proposta, está encima da mesa. Considero que sí que é certo que temos dereito a que nos digan. Tamén ben é certo que ustedes saben como é o mercado laboral aquí en Ortigueira, e se non sabe, penso que todos somos conocedores, que calquer empresario que lle pidamos que nos deixe ir ás 11 da mañá, porque además parte totalmente a mañá, é dicir, non é nin ás 9, é ás 11, co cual temos que dispoñer de toda a mañá. E usted como empresario que foi, ou calquera que somos tamén o que sea empresario, o que sea traballador, ve que é un inconveniente ahora neste concello. Sí, Luis. Abundando en lo que ha explicado Isabel, yo que probablemente sea uno de los que no tiene ningún problema en acudir al pleno, sea a la hora que sea, sí que quiero hacer recalcar que dudo mucho que a mis pacientes les haga mucha gracia que cada pleno yo me tenga que ausentar de la consulta durante un mínimo de 2 horas, como hoy, a 1 hora, en la que, en fin, no es como muy recomendable. La conciliación familiar, es verdad que a las 8 de la tarde uno se tiene que dedicar a su familia. El pleno a las 8 de la tarde implica que yo dispongo de mi tiempo libre para acudir al pleno y a cumplir con mis deberes como concejal. A las 11 de la mañana tengo que hacer una dejadez en mis funciones de profesional, que es lo que soy, para acudir aquí. El argumento, con todos mis respetos, no me sirve. Gracias, Luis. Nosotros, como somos 5, tenemos realidades distintas todos nosotros, y certo é que a nosotros nos ven mellor ás 8 da tarde porque, como digo, as realidades son diferentes e a nosotros, pues eso, ás 8 da tarde un viernes, pues nos ven mellor. A mí personalmente, como dice Luis e tal, pues eu non tería problema, pero hai outros compañeros que sí que terían problemas para deixar as súas tarefas das que viven e que les complicaría un pouco a súa labor. Por lo tanto, nosotros, a nosa posición é mellor o tema das 8. Correcto, gracias. Auri? Sí, eu, bueno, como me estreno como conselleira, estrenome tamén como portavoz, e non coñezo personalmente a maioría das persoas que conformamos o pleno que son concelleiros e concelleiras, compañeiros e compañeiras a partir de hoxe. Pois descoñezo tamén as súas realidades persoais e claro, cando se ante argumentos políticos se presentan realidades persoais, evidentemente eu non teño nada que decir, cada un sabe as súas realidades, a respeto, evidentemente, e se estos son os argumentos que se tienen son persoais, non teño nada que decir, pero reitero os argumentos políticos que expuxo aquí, que expuxen como portavoz do grupo municipal do Partido Socialista Obrero Español, reitero neles e reitero tamén o voto en contra da emenda. Ben, moitas gracias. Vamos a proceder logo a votación da emenda. Votos a favor da emenda? A favor da emenda? Votos en contra da emenda? E abstencións xa? 7 a favor e 6 en contra. 7 votos a favor, 6 en contra e progresa a emenda. Vamos ao seguinte punto, que é a denominación, número e composición das comisións informativas. Si, Auri, tes a palabra. Sí, o Reglamento Orgánico Municipal determina que o Concello dispón de 2 comisións informativas permanentes, a Comisión de Asuntos Xerais e a Comisión de Facenda, Patrimonio e Persoal, que asemade funcionará como Comisión Especial de Contas. Dito precepto permite ao Pleno modificar o número, denominación e competencias das dinámicas comisións. Neste sentido, e seguindo coa dinámica do mandato anterior, estímase convinte manter o acordo de que existan 2 comisións informativas, a Comisión de Asuntos Xerais e a Comisión de Facenda, que asemade funcionará como especial de contas. Manter un número reducido de comisións permite unha alta eficiencia na toma de decisións e un baixo custo burocrático ao evitar ter que celebrar sesións e actas para cada unha delas.
No relativo ao reparto dos membros destas comisións entre os grupos políticos municipais e seguindo as recomendacións da Secretaría Municipal, considérase que o Grupo Partido Socialista de Galicia PSOE debe ostentar 4 membros, o Grupo Partido Popular 3 membros e o Grupo Mixto 2 membros. A Secretaría das Comisións Informativas recaerá no Secretario Municipal ou no funcionario en quen delegue. Por tales motivos, elévase ao Pleno da Corporación a seguinte proposta. As comisións informativas do mandato corporativo 2019-2023 son as seguintes: a Comisión de Asuntos Xerais, a Comisión de Facenda e Especial de Contas, e as comisións estarán integradas por 9 membros distribuídos do seguinte xeito: 4 membros a designar polo Partido Socialista de Galicia PSOE, 3 membros a designar polo Grupo Partido Popular e 2 membros a designar polo Grupo Mixto. Entendimos, como acabo de argumentar, que dúas comisións son suficientes e que permitirá agilidade e ao mesmo tempo eficiencia en canto ao desenvolvemento municipal. Ben, moitas gracias, Auri. Ten a palabra o Grupo Mixto, Isabel ou Luis. Non teño nada que decir. Non, e Valentín? Non. E logo pasamos á votación deste punto. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto: réximen retributivo dos cargos públicos dos membros da corporación e grupos políticos. Ahorita, Semana. O artigo 75 da Lei 7/85 de abril contempla a posibilidade de que os membros das corporacións locais sexan retribuídos polo desenrolo de determinados cargos públicos municipais, xa sexa en réximen de dedicación exclusiva ou en dedicación parcial. No caso dos cargos en réximen de dedicación parcial, a lei a reserva para aqueles que teñan atribuídas funcións de presidencia e vicepresidencia, ostenten delegacións ou desenrolen responsabilidades que o requiran. O Pleno debe determinar o tempo mínimo de dedicación necesario para a percepción das retribucións que se estipulan. Asimismo, aqueles membros que non ocupen cargos en réximen de dedicación exclusiva ou parcial recibirán asistencias pola concorrencia efectiva ás sesións dos órganos colexiados nos que así se determine polo Pleno. A lei establece que cada membro da corporación non poderá percibir anualmente por todos os conceptos retributivos e asistencias, excluídos os trienios de ser o caso, un importe superior a 46.593,58 euros. Por a súa banda, o Pleno tamén poderá acordar o establecemento dunha asignación económica aos grupos políticos cun componente fixo para todos eles e un variable en función da súa representación. Os grupos levarán unha contabilidade da súa dotación que renderán ao Pleno cando este solicite. Esta dotación non pode destinarse ao pago de remuneracións de persoal de calquera tipo ao servicio da corporación ou a adquisición de bens que poidan constituir activos fixos de carácter patrimonial. En base a todo o exposto, elévase ao Pleno a seguinte proposta. Os seguintes cargos públicos desenrolaránse en réximen de dedicación exclusiva: a Consellería de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Urbanismo, a Consellería de Educación, Cultura, Deportes, Festival Internacional do Mundo Celta e Xuventude, a Consellería de Medio Rural e Servicios Básicos á Cidadanía. Segundo, os seguintes cargos públicos desenrolaránse en réximen de dedicación parcial: a Alcaldía e a Consellería de Urbanismo, Medio Ambiente e Patrimonio. Terceiro, as retribucións por asistencia ás sesións dos órganos colexiados a percibir por aqueles membros da corporación que non ostenten dedicacións exclusivas ou parciais serán as seguintes: o público 150 euros, a Comisión Informativa 150 euros, a Xunta de Goberno 100 euros e a Xunta de Voceiros, unha vez se cree este organismo mediante a oportuna modificación do Regulamento Orgánico Municipal, 100 euros. Cuarto, os grupos políticos municipais percibirán unha asignación mensual fixa de 100 euros, 1.200 euros anuais e de 30 euros por concelleiro, 360 euros anuais. Sen perxuízo das posibles variacións que se produzan ao longo do mandato, isto supón que as percepcións de cada grupo serán as seguintes: Grupo Partido Socialista de Galicia PSOE, 280 euros mes, 3.360 euros ano; Grupo Partido Popular, 250 euros mes, 3.000 euros ano; e Grupo Mixto, 160 euros mes, 1.920 euros ano. Sin perxuízo, que suponemos que haberá o mellor ou non debate neste punto, esperemos que non, en todo caso que se desenrole ben. Quizás sexa necesario explicar un pouco por que 3 dedicacións exclusivas en este mandato. Ben,
todos os que estamos aquí, o todas, sabemos e conocemos a perfección o Concello de Ortigueira, a súa gran extensión, a súa dispersión de población e importancia para o desenrolo económico inmediato, futuro, próximo e longo de Ortigueira, das concellerías ás que se propón a dedicación exclusiva, como son a Concellería de Facenda Municipal, a Promoción Económica, Emprego e Turismo, a Concellería de Educación, Cultura, Deportes, Festival Internacional do Monte Celta e Xuventude, a Concellería de Medio Rural e Servicios Básicos á Ciudadanía. Precisamente foron estas tres consellerías as que se proponen como dedicación exclusiva porque as tres teñen, como digo, suma importancia para o desenvolvemento inmediato e futuro de Ortigueira, tanto en termos, fundamentalmente, en termos de emprego como de outras características. Como digo, fixémolo con estas tres concellerías. Cada concellería destas tres en realidade é unha suma de concellerías, como consta de dúas ou de tres, como digo, todas elas de suma importancia para o futuro de Ortigueira, e por iso entendemos que dedicar a dedicación exclusiva dos concelleiros e as concelleiras que as vamos a desenvolver, que vamos a ser concelleiros de estas materias, era fundamental. Ese é o motivo do que se propón estas tres dedicacións exclusivas. Sin perjuicio de argumentar máis no debate que se produce. Trataremos. Gracias, Sauri. Grupo mixto, Isabel. Sí, bueno, eu ao visto a documentación sí que se nombrou a proposta, pero debida á afluencia de público non se falou de retribución bruta anual a cada concellería. Concellería de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo, 30.316,02. Concellería de Educación, Cultura, Deportes, Festival Internacional do Mundo Celta e Xuventude, 30.316,02. E a Consellería do Medio Rural e Servicios Básicos á Ciudadanía, 30.316,02. Este corresponde ás tres concellerías con dedicación exclusiva. No punto 2, os cargos públicos que desarrollan a dedicación parcial non é tan parcial. A alcaldía ten un tanto por cento de xornada laboral dun 81,60, retribución bruta anual 39.000. A Consellería de Urbanismo, Medio Ambiente e Patrimonio ten unha dedicación dun 75%, uns 22.737,02, o que supoñen durante cada ano 204.137,70. Se añadimos as comisións, os plenos, xuntas de goberno, etc. Isto hai que sumar dietas, etc. Noto en falta en toda esta documentación o informe de intervención. Considero que é fundamental para saber se hai consignación presupuestaria ou de onde se van quitar estas partidas. Por outro lado, fálase de tres dedicacións exclusivas, porque é o que permite a lei nun concello como este. Pero puideron facer moito mellor. Puideron facer 6 de 80%. Porque tamén lle permite a lei, aunque para min é un fraude de lei. Pero bueno, todos entendemos con dedicación parcial mitad da xornada laboral. De todas formas, quero dicir que usted sabe cales son os sueldos que hai no Concello de Ortigueira. E quero saber a que categoría profesional equipara vostede estes soldos. Porque estes concelleiros de 30.000 van ter cada mes unha retribución de 2.165 euros brutos ao mes. O do 75% a concellería vai 1.624 brutos ao mes, por 14 pagas. E despois, vostede, o sueldo da alcaldía son 2.785 brutos
ao mes. Hai técnicos neste Concello que non cobran esa cantidad e a maioría de toda a xente que traballamos no mundo laboral non temos estes sueldos. Entonces, esta proposta, entendo que usted ten un acordo cos distintos grupos políticos, porque sería normal, porque este está en minoría, e chegar a un entendimiento, cousa que non tuvemos. Permítame dicirlle que mo explique mellor por que estas cantidades, en que se basou, en que categoría profesional equiparou estes soldos. Non teño máis preguntas. Gracias, Luis. Nuestro partido, primero Ortigueira, se creó prácticamente con un solo objetivo, el de mejorar, en la medida de lo posible, las condiciones del ayuntamiento en general y de los vecinos de Ortigueira en particular. Por esto, y desde el principio, nosotros hemos dicho que no íbamos a destinar ni un solo euro del erario público ni a sueldos ni a cargos. Y para más énfasis, lo hemos firmado ante notario. Por tanto, ya no entro ni siquiera a debatir si el contenido es o deja de ser adecuado o pertinente. Somos claros en eso y hemos decidido que nuestra posición es la de enfrentamiento total a todo tipo de cobro por parte de consejeros, concejales o asesores municipales. Entonces, vamos a votar evidentemente en contra. Ya digo que sin valorar si es o no pertinente. Sí quiero hacer constar que a nosotros estos más de 200.000 euros anuales nos parecería muchísimo más interesante utilizarlos en bajar impuestos, los posibles, en disminuir el precio de las parcelas del polígono industrial, en becar o patrocinar a alumnos de Ortigueira que quieran hacer ciclos formativos que no tienen a su disposición en este Concello. Por lo tanto, vamos a votar que no. Radicalmente, no. Bien, gracias, Luis. Valentín. Bueno, buenos días a todos. Nosotros somos un grupo cinco, novo, ningún de nosotros tiña actividade política e a partir deste momento empezamos a traballar. Dixemos o día de investidura que iba a ser unha oposición constructiva e que íbamos a traballar en pro de Ortigueira. Así lo vamos a facer. Non lle vou a repetir todo o que dixo Isabel, porque era o que tiña tamén, pero xa me imagino que a xente pois entender perfectamente cales son as cantidades e cales son as remuneracións de cada un de vostedes, as explicacións exclusivas e demás. Decir tamén ao señor Luis Pita que parece moi ben que vostede diga todo isto, que vostede que participou primeiro con Varela, logo con Antonio Campo e logo con Rafa Girón e que cobrou sempre asistencia a plenos e tal, que ahora nos veña con estas cousas, ¿no? Pero bueno, cada un é libre de facer, pero non quería deixar pasar, ¿no? Teño que dicirle tamén unha serie de cuestións a vostedes, señor alcalde. Vamos a ver, todos estos cartos que decía Isabel e é certo, tenían que ter unha partida presupuestaria e a intervención tería que decir se hai cartos ou non. Vostede, o día 28 de junio, ás 10 da noite, publicou no seu Facebook: no ano 2014 cada veciño debíamos 496 euros. Hoxe, logo de pasar 4 anos difíciles, a débeda é 0,00 euros. Non temos débeda, dice vostede. A hemeroteca é terrible, señor Núñez. O 14 do 5 do 2019 publica a Voz de Galicia unha entrevista a vostede, e vostede dice: utilizaremos 1,3 millones de euros del plan único para cancelar la deuda bancaria. Y ahora hay que decidir si se devuelve ya o en 10 años, sin intereses, un 10% anual. Perdón, bancario si sigo, no, eu estou lendo a Voz de Galicia. Pero non temos o bancario. Vale, bien. O en 10 años, sin intereses, un 10% anual. Si sigo, lo haré así, sin coste. Esta é a débeda que temos da Diputación da Coruña. 1.853.891,64 a devolver en estes períodos, que ustedes saben, igual que sei. Bien, como nosotros somos novos, falo sin proveedores, eu que aparte son o presidente do Fútbol Club Ortigueira, nosotros se nos debe o ano 16, o 17, o 18 e está sin firmar o convenio do 19, non sei como quere vostede que se xoga aquí ao fútbol. Bien,
Por lo tanto, a proveedores, me imagino que aquí na sala, mellor xa hai xente que tamén se lle debe cargo. Para nosotros non é baladí esta cuestión, porque significa que se non temos débeda, vostede pode asumir estes salarios. Pero se a temos, pois entón nosotros temos que pensar outra cousa. Entón, eu invito a que diga, no, públicamente, diante da Cámara de Toni Rego, perdón, do señor Toni Rego, que diga que vostede minteu durante toda a campaña dicindo que non había débeda, con unha intención única, que era a de ter réditos políticos. Solamente con esa cuestión. Nosotros non mentimos, collimos datos oficiales. Sabe vostede aquí que eu conto con xente que traballa na Hacienda Pública e é economista. Non somos parvos. Por lo tanto, eso é o que nos molesta. Que nos tomen por parvos e que publique vostede estas cousas e que haxe xente que o crea, que é o que máis nos dói. Pero, se vostede agora, mirando a Cámara, dice que minteu descaradamente desta maneira e asume que isto era un tema de campaña política ou que fora, pero asume que hai a débeda, nosotros, como xa falamos, estamos dispostos a ver as cousas. Ben, e vamos a ver, Aure, tes a palabra, eu vou intervir ao final, tes a palabra. Bueno, pois dixeronse en pouco tempo moitas cousas. Gustaríanos o grupo municipal que efectivamente, como día a señora Rego, que non é un mercado laboral, gustaríanos moito que os salarios, o conxunto dos salarios dos homens e mulleres en este país fora mellor do que é, que todos tuveramos un contrato fixo e que todo o mundo cobrara salarios dignos. Pero esa non é a realidade deste país, sabémoslo todo, e cada quen dos que estamos aquí hoxe dentro do seu ámbito pois fará o que poida, estou segura disso, para que esos salarios melloren, ou fixo, en todo caso. En primeiro lugar, non se nomean as retribucións que viñan efectivamente na proposta. Eu pido disculpas, vou utilizar a palabra novata, quizás as prisas me impedieron lela. Efectivamente, son os números que veñen aquí. Foi un erro, posiblemente non lelo, pasóuseme, pero que ademais estaba convencida que intervindo despois usted, señora Rego, o iba a decir. Non me va a deixar pasar esa oportunidade porque a usted non se lle escapa nada. Gracias. As 3 dedicacións exclusivas efectivamente teñen esta retribución bruta anual, ven supoñendo uns 1.000 euros ao mes. Están equiparados a un técnico medio deste concello. Efectivamente, tomamos a molestia de ver cales eran os salarios dos homens e mulleres deste concello. Hai salarios moi baixos, hai mulleres e homes que non chegan aos 1.000 euros. É certo que non deberá acontecer, sobre todo nunha administración pública, pero acontece non só neste concello, sino tamén na Xunta de Galicia, na Administración de Xusticia, estou segura que na de Facenda. Desgraciadamente, como dixen, esa é a realidade deste país. Pero eu, personalmente, o noso grupo municipal, somos firmes defensores de que o traballo ten que ter un salario digno e que os traballos dignifícanse co salario e que estamos dispostos, tanto os que temos as dedicacións exclusivas que se proponen como as medias dedicacións ou as dedicacións parciales a traballar. Eu creo que ningún dos que estamos aquí hoxe, ningún home, ninguna muller dubida en este momento de que vamos a facer todo o que este na nosa man, de que vamos a dedicarlle todas as horas que sexan necesarias, entre outras cousas porque algúns e algunhas dos que estamos aquí hoxe xa nos dedicamos antes á política. E como eu non teño ningún motivo para decir o contrario, creo que cada quen no seu momento fixo todo o que estuvo na súa man para sacar adiante este concello. Estou segura que todos e todas coa mellor vontade, pois non entendo porque alguén poidera pensar que as 3 dedicacións exclusivas que se propoñen non vamos a facer nada ou non vamos a ganarnos o soldo que poñemos. Miren, eu personalmente son funcionaria de profesión e, por tanto, cobrei durante 32 anos un sueldo pagado con impostos de todos os españoles, de todos os galegos e de todos os veciños e veciñas de Ferrol que foi onde desenvolví o meu traballo.
naide nunca me botou en cara que eu estuvera, por non quixera utilizar unha palabra grosera, que eu estuvera, pero sí que vou utilizar porque creo que é moi descriptiva, e creo que ademais se pode utilizar en algún momento, chupando do bote, por decirlo así. Nunca, xamais oín iso. Eu enrolei o meu traballo como puiden e como a min, compañeiros e compañeiras, algúns dos que están aquí. O señor Calvín cobra un salario público, vostede tamén cobra un salario público, e vostede, señor Quita, cobra un salario público, pagado co diñeiro dos impostos de todos os homes e mulleres deste país. E, por tanto, por que vou a dudar eu que usted non vai a ganar ou non está ganando o soldo que lle pagan? Por que vai a dudar alguén que eu non vou a gañar o soldo que se propón aquí, ou que o compañeiro de deportes non vai a gañar o salario que se propón aquí, ou que a compañeira a Consellería de Medio Rural e Servicios non vai a desenvolver un traballo que supoña cobrar un salario digno? Ou por que supón alguén que o alcalde de Ortigueira non pode cobrar se vai a traballar? Ou por que supón alguén que a Consellería de Urbanismo e Medio Ambiente non vai a ser tal e a compañeira Ana non vai a deshonrar o seu traballo? Eu creo que vamos sobrados de demagoxia. E as cousas quedan moi ben cara á Cámara, e sobre todo cando temos o salón de plenos a rebosar de xente. Pero eu creo que, e como confío plenamente na inteligencia dos homens e mulleres de Ortigueira, estou convencida que todos entenden que o traballo hai que pagalo, e que estamos dispostos e dispostas a traballar. Non sei se me queda, creo que contestei a súa pregunta, señora Rego, senón volvo a formular. E por último quero recordar que os salarios que aquí se propoñen que están no rango que no seu día aprobou o Partido Popular e que fixou un máximo de máis de 47.000 euros. E, por tanto, non estamos cometendo ninguna ilegalidade, non estamos propoñendo ninguna legalidade e reiteramos unha proposta que fixemos. Ben, moitas gracias, Isabel. Bueno, non me contestou o informe de intervención, tamén pareceme fundamental. Contestaremos. Vale. Eu non digo quen propuxo os sueldos, nin se están equiparados. Eu podo dicir, pola miña experiencia, cando estuve de concelleira aquí, eu cobrábamos 750 euros por 4 horas e estábamos bastante máis de 4 horas. Podo falar por min, os meus compañeiros tamén, e o traballo non se acababa ás 12 cando acababa eu, senón que ademais durante que estuvemos nosotros como concelleiros tiñamos un teléfono móvil que estábamos a disposición ás 24 horas, cada concelleiro un mes, e cobramos 750 euros e facíamos o noso traballo. Dixen en campaña, e volvo a dicir agora, que eu non estou dicindo que non cobren, eu estou dicindo que un concelleiro ou un cargo público, como é neste caso, ten que ser por un interés, non pode ser un interés personal, ten que ser vocacional. E eu considero que vostede dixo que iban facer o esforzo para mellorar as condicións, pero que nas está mellorando son os seus sueldos, non os dos demais veciños. Sería máis normal que equipararan os sueldos dos veciños ao voso, é dicir, o que normalmente cobra unha persona de aquí de Ortigueira, un padre de familia, calquera persoa, o que están pretendendo cobrar vostede. É que iso é un escándalo, permítanme dicirlo. De todas formas, aquí a parte boa que nos conocemos todos, e todos sabemos máis ou menos os que cobramos, o que non cobramos, o que traballamos e o que non traballamos. Pero ahondando máis no asunto, e volvo a indicar, ten que haber transparencia, e ten que haber transparencia durante estes 4 anos. Usted está en minoría, non se reuniu con ningún. Eu, cando vin a documentación, pensei que se equivocaran de proposta, pensei que me estaban mandando a do Concello de Ferrol, a verdad, que quero pensar. E tamén o que me fixo pensar é que tiña algún pacto con outro partido, porque senón non entendo eu, vostede estando en minoría, como nos sale con este farol. Porque non pode pretender cobrar estes sueldos e equiparalos, non sei, que estamos en Ortigueira e usted sabe cal é a situación perfectamente.
Non teño máis preguntas. É o primeiro pleno e podería dicir moito máis, pero vou no levar moi relajado e voulle ceder a palabra aos meus compañeiros. Muchas gracias, Isabel. ¿Y Luis? Vamos a ver, yo ya he dicho que como nuestra posición es de oposición frontal, no voy a entrar a valorar cuánto, no soy yo quien, para valorar cuánto deben cobrar o no cada una de las personas que van a tener su dedicación. Nosotros estamos totalmente en contra y por lo tanto no voy a valorar la forma. Lo que sí quiero decirle al señor Calvín, si me lo permite y con todo el cariño, Sí. me parece que de todos los que están aquí sentados, la única persona que me gana en experiencia en el ayuntamiento es Lali, que está a su izquierda. De todos los demás no solo soy el más anciano, el más viejo, sino que además soy el que más experiencia acumula. Tengo efectivamente, como él quiso recordar, 16 años como concejal en este ayuntamiento. Si el señor Valentín Calvín va a dedicar la legislatura a recordarnos el pasado a cada uno, creo que verdes se las han segado. Efectivamente, en mis 16 años de concejal jamás he cobrado una dedicación de ningún tipo. Las asistencias a pleno, a comisiones y demás, es algo que como todo el mundo, en algunos casos a algunos nos complicaba más la asistencia de lo que venía a arreglar. Y en cualquier caso no tengo ningún inconveniente a ceder, que es lo que voy a hacer, todos mis monumentos de comisiones, plenos y demás, irá directamente a la cuenta del partido del que soy presidente. Eso por un lado. En segundo lugar, y con todo el cariño también, le quiero decir al señor Calvín, que dado que, como él mismo ha dicho, es novato y por lo tanto sin experiencia, creo que mis 16 años de experiencia me dan el derecho de decirle que la forma de arreglar o pelearse por arreglar algo de este ayuntamiento no es ir dando leña a diestro y siniestro ya desde el principio. Me parece que la forma de que hagamos cosas positivas y en provecho de todos los vecinos es ponernos de acuerdo, hablar las cosas con sentimiento, con ganas y sin acritud. Y a partir de ahí podremos hacer acuerdos serios, sensatos y que nos beneficien a todos. No tengo más que decir. Muchas gracias, Luis. Iván. Viva la Pepa. Viva la Pepa. Lo que le dije a usted, nosotros no podemos votar esto sin que intervención nos diga que hai esta cuestión. E para que iso eu me vou a fiar da súa palabra. Dígalle ao señor Toni, á Cámara, que minteu usted durante todo este tempo, que existe unha deuda, como decía o Partido Popular, a filla Puxe, aí ven a débeda da Diputación. Xa non falo de proveedores, xa non falo de mí mesmo como presidente do Fútbol Club Ortigueira desde o ano 16. Xa non falo desa, digo a da Diputación da Coruña, como vostede dixo na Voz de Galicia. E ben tamén, non o inventei eu, son palabras súas. Se vostede lle di á Cámara que minteu con unha actitud política que vostede pode defender legítimamente, que se dicen cousas, ben sabes, tal, mentimos todos, bueno, vostede faiga como vexe. Se vostede asume que enganou aos veciños e que o Partido Popular decía a verdade na débeda porque sacou datos publicados na páxina da Deputación da Coruña, se vostede asume eso, dice que mintiu vilmente os veciños con esa actitud política, nosotros, como falamos, non estamos para nada en contra de que unha persona cobre un salario por dedicar o seu traballo aos veciños, para nada en contra, igual que vostede ou eu cobramos polo noso salario e cobramos pola nosa dedicación, para nada en contra, e estes 5 concelleiros tampouco estamos en contra. Por lo tanto, o que decimos é que un ten que traballar e cobrar en función do que fai. E iso ningún veciño vai a decir o contrario. O que si van a decir o contrario, que vostede diga que hai que non hai unha débeda, cando sí que hai, e que asuma vostede a súa responsabilidade, e diga, sí que me enganei, mentín aos veciños, e agora vou a rectificar, porque de eso vai a depender que os meus compañeiros e máis eu pues teñamos unha dedicación e podemos cobrar deso. Ben, gracias, Valentín. Sí. Para alguna cousa que se dixo aquí, en primeiro lugar, non son quen,
para decir aquí, aparte de que eu descoñezo, pero en todo caso estará colgado na página do Concello as declaracións da renda de todos os que somos concelleiros e concelleiras electas, pero para disipar as dudas da señora Rego, era unha máis que poda haber no aire, o meu salario ata fai uns días era de 2.000 euros ao mes. Evidentemente superior ao que se propón aquí que eu cobre como concelleira. E, por tanto, ese argumento non o volvo a utilizar, señora Rego, non veño aquí a cobrar o salario do Concello de Ferrol. E, por último, por que minte vostede? Porque hai unha cámara. Porque vostede minte cando dice que o alcalde non se reuneu cos grupos políticos para negociar isto. Usted minte. Porque o alcalde chamou a vostede diante de min. Sí, e reuneuse con todos nosotros xuntos. Ah, referías a xuntos. Sí. Bueno, pero en todo caso ese é unha potestade do alcalde se se reúne xunto ou por separado. Pero reuneuse co Partido Popular, reuneuse co primeiro... No, usted quería xerar dudas aquí. No. Usted quería mentir que os Por vecinos de favor, Ortigueira... Isabel, por alusións, poden. Vale. Mentir os veciños e veciñas de Ortigueira dicindo que o alcalde non se reunira cos grupos. E o alcalde sí se reuneu. Donde acordaron, como acordaron e como o alcalde decidiu. E vostede sabe se lle propuxo ao alcalde algún partido que está aquí, algún grupo político, reunirse todos xuntos e algún rexito? Vostede sabe eso? Non o sabe? Contesto yo despois. Ai, o mellor sí que o sabe, porque se vostede falou con todos tamén. Señora Rego, é o primeiro pleno. A mí gustaríame, como portavoz que vou a ser do Partido Socialista, do Grupo Municipal, en esta legislatura, que as cousas transcurriran dentro do debate político e non, e gustaríame, por suposto, que este primeiro pleno non houbera estas pullas. Sei, porque o dixen xa alguna vez, que vai a ser moi difícil. Non me gustaría que fora vostede precisamente que non fixera tan difícil, pero bueno, qual é a decisión, señora Rego? Ben, por alusións, que esa palabra xa. Sí. Bueno, ela fala da súa concellería. Eu non poño en duda o que a señora Vázquez cobrou ou deixou de cobrar. Dixen antes que todos nos conocemos e máis ou menos sabemos o que ganamos. Podo lle dicir, e eu nunca minto, podo lle dicir que sí que é verdad que eu falei con Muras. Evidentemente, non teño por que negalo, pero falamos de todo menos do pleno e de las retribucións salariales. Iso tamén. Ao mellor a usted non lle dixo porque falou comigo. Iso pode ser. Ahora, a mí nadie me convocou para unha reunión que sería o normal, debido a que vostedes están en minoría, que se vayan acostumbrando que aquí vamos a facer, e é a nosa idea dos tres, aunque agora hai piques, porque isto, como ben dixo vostede, hai unha cámara. A idea é facer unha oposición constructiva, sempre desde o diálogo, transparencia, igualdad, principios básicos da democracia. E ten que empezar vostede, como alcalde, a fomentar ese diálogo e a buscar todos os mecanismos para un entendimento. Se isto se fala, se razona, se expón en todos os portavoces de todos, non facemos este paripé. Véñense que as cousas xa sentadas e o clima é menos crispante, señora Auli. É verdad, quedan moitos plenos e eu dixen que o iba a manter moi tranquilo e estou notendo moi tranquilo. Queda moito, non se queime xa vostede no primeiro pleno. Digo yo eu que levo 4, dúas portavoces como formando parte do goberno e outras dúas como oposición. Así que quen lle recomenda tranquilidade é eu a vostede. Moitas gracias. Penso que está argumentado de sobra. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora. Bueno, vou a decir eu que eu en un momento, Valentín, vou a decir que o que non dixen antes, vale? E os datos económicos do Concello de Ortigueira como entidade pública son públicos. Podes comprobar calquera en calquer momento no Concello, a través do Servicio de Intervención do Concello, no Ministerio, na Diputación e donde queiran, non?
A deuda que temos viva, os datos están aí viva no que é no Ministerio do Concello de Ortigueira, xa o vistes que están publicados en internet ou podes consultar directamente. A deuda viva é cero. A deuda con entidades financieras, que aí hai un erro que dice que, bueno, non sei que con bancos ou eso, nosotros nos bancos non temos ninguna débeda. Na Diputación dixenos sempre. Na Diputación dixen que tiñamos o PAI, que é o Plan de Aforro e Investimento, naquele momento 1.300.000 e pico mil, parece que agora que tedes unha cifra máis alta, 1.800.000, pode ser o último, que a suma do último PAI, e tamén dixen como se solucionaba, que podíamos acordar cancelado todo totalmente, cando se decide a corporación, ou cando non acollernos o que nos propón Diputación, que nun máximo de 10 anos pagar o que nosotros debemos, que non é pagalo, simplemente é do que recibimos nosotros de Diputación, que nos desconten todos os anos esas cantidades, hasta acabar. Eu en ningún momento dixen outra cousa, para nada, nin sentido que vosotros mentides, nin eu simplemente digo que as contas son oficiales, que as contas que están aí, tanto no Ministerio, só faltaría que nunha entidade pública non se puderan comprobar estas cousas, tanto no Ministerio como na Diputación tedes os datos. Que decidimos? Pagar todo xunto? Pagamos. Temos os cartos, non hemos pagado. Decidimos fraccionalo, que eu creo que é o máis inteligente, porque podemos facer esa inversión en outras cousas. Vamos fraccionando. E cancelamos o que temos. Non teño máis que dicir en canto ao tema de esas publicacións, o que saleu en prensa, eso, non sei, a verdad, o que é a verdad é esta. E digo ante a Cámara, ante vosotros e ante ti mismo, que me estás preguntando. Despois, por outro lado, o tema do crédito, la lista en funcións. Isto, bueno, interventor accidental. E podenos falar do que é o crédito. Eu hoxe mesmo firmei un decreto a primeira hora da mañá que había crédito para este gasto que estamos agora presentando, pero que o diga ela como interventor accidental. En intervención consta unha providencia de alcaldía de fecha 2 de julio deste año, disponiendo que polo servicio de intervención se realizan os trámites necesarios para dotar de crédito las aplicaciones presupuestarias correspondientes para la financiación de los siguientes gastos, para dedicaciones parciales, dedicaciones exclusivas, personal de confianza, salarios, retribuciones y la cuota patronal de la Seguridad Social, las indemnizaciones por asistencia a órganos colegiados, asignaciones a grupos políticos, incluyendo el abono de indemnizaciones de la corporación anterior. Se hicieron los cálculos entonces de las retribuciones anuales, pero se dotó crédito para la parte que correspondiente al periodo julio a diciembre. Entonces lo que hizo intervención fue dotar crédito para este periodo, julio a diciembre, en cuanto a las dedicaciones, personal de confianza, las indemnizaciones por asistencia a órganos colegiados se hizo de todo el año, y para el abono para las asignaciones a grupos políticos también de todo el año. Se hicieron las retenciones de crédito de las partidas correspondientes, las que tenían saldo, y para las que no llegaba se hizo una transferencia de crédito. Y traigo los documentos de retención de crédito, donde viene para retribuciones básicas, salarios, órganos de gobierno, julio-diciembre, por importe de 76.342,52, para retribuciones básicas, salarios del personal eventual julio a diciembre de 2019, por importe de 11.986,32, para la cuota patronal de la Seguridad Social de órganos de gobierno y personal eventual, porque en este caso va todo junto, son 28.925,94 de julio a diciembre también. Las asignaciones a grupos políticos era un importe menor, pero sí por importe total de la partida, 10.000 euros, porque quedaba alguna parte del grupo político por pagar, pero va sobrado. Y después para asistencia a órganos colegiados, 15.900. Y se hizo la transferencia de crédito para la partida de la... Vale, é dicir que hai crédito. Y incluso se quitó de la partida de tasas de locomoción que estaba vinculada.
dietas de órganos, dietas de locomociones de órganos de gobierno. Ben. Ignorada esa parte. Ben, a maior este desde hoxe pola mañá, a primeira hora, o meu decreto donde dice que hai crédito para este gasto. Iso tamén que quede consta en acta. Ya, pero vamos a ver. Isabel, un momento. Ben, Es un decreto, no es un informe de intervención. sí. Es un decreto de alcaldía, ¿no? Es un decreto, hombre, Isabel, es el decreto de alcaldía que dice que hai crédito para este gasto. Hay un Tú imagina... informe, ¿usted se basa en ese informe de intervención? Claro, ¿Dónde está el informe? el informe de intervención ya está anexo al decreto. ¿Desde ya cuándo? tenéis más que o decreto. ¿Desde cuándo? ¿Desde Lo hoy? tenéis ahí. ¿Desde hoy? Y os vamos a ver en un pleno municipal del Concello de Ortigueira. Lo vemos hoy por la mañana. La Es lo que estamos Vale, acostumbrados a hacer. Isabel, pero la interventora está dando fe de que existe crédito. Yo te digo que hay decreto, y espera un momento, hay decreto. El secretario te está diciendo que hay decreto. Esto sí, yo digo informe de intervención, diciendo las recomendaciones, diciendo de qué partida se minora, de dónde sale, de dónde entra, qué se quita, qué se mete, seguridad social, todo. Cuánto se quita de dietas, de locomoción, de tal, cuál es la partida. Sí, yo no vi Pero ningún te dato. lo está diciendo. Me lo está diciendo, pero yo no lo vi. También usted me dijo que no había deuda y ahora la hay. Bueno, Y es el alcalde. no, vamos a ver. La deuda del Concello de Ortigueira lo dije antes. Yo estoy diciendo, hay deuda con yo no me diputación. meto ya en la deuda. Vale, pero no se considera deuda viva. Yo Eso es no, lo que os dice. no, está en la UCI. Yo lo que digo es, informe de intervención. ¿Dónde está? Bueno, ¿Alguien lo tiene? a ver, te voy a pasar otra vez a la interventora. A ver, hay hicimos en intervención informe de reconocimiento de dedicación exclusiva parcial a miembros de la corporación, es lo que hay. A ver, hay retenciones diciendo que, bueno, que la ley dice que solo se hizo teniendo en cuenta lo que es la asistencia de crédito para las dedicaciones exclusivas y parciales de miembros de la corporación, diciendo que hay crédito y que se ajusta la ley. ¿Hay crédito y se ajusta la ley? No hay un informe de intervención. Yo no lo vi. Vamos a ver. Le voy a dar la palabra al secretario, entonces dejamos concluir este tema. Sí, no, yo creo que ya está más que concluido. No, Sí, yo lo único que tengo que decir es que bueno, los informes se pueden emitir por escrito o verbales. Entiendo que la interventora en su intervención pues ya dijo lo que tenía que decir. Ya está. Procedemos. Podes decir. Sí, a ver, vamos a ver si entonces. Bueno, Isabel ya interviene. Luis. Valentín. Os papeles que vostede dice que non sabe. Aquí pon Juan Penabad Muras, este é o seu feito. Sí. Vale, entón saberá vostede o que dice. Pero eso, ¿verdad? Non temos débeda, é verdad. No. La débeda, vamos a ver, si entráis na página de... Non, eu non lle pregunto iso. Digo, 28 de junio, xa fora de campaña. Eu lle dixen ao principio da miña intervención que este grupo somos novos, queremos empezar de cero. Vale. E para empezar de cero queremos que non haxa mentiras. Xa acabou a campaña electoral, 28 de junio, ás 10 da noite vostede pon. A deuda é 0,00 euros. Non temos débeda. Eu creo que os veciños de Ortigueira non se merecen que se lles minta. Se lle pode decir o que sea, pero que se lles minta, por favor, non. Valentín, vamos a Espere ver. un momentiño. E este documento tamén é vostede. Quer dicir, é a Voz de Galicia que lle fai a vostede unha entrevista e lle está dicindo usted que sí que hai deuda e que non sabe de que maneira, si sale un no, que ainda non salira, ya veremos como vamos a hacer. Vale? Estes son os dous. E eu lle estou dicindo, non lle digo eu, sino a Diputación, que hai unha débeda, como vostede acaba de asumir agora, de 1.853.891,64 a devolver en unha serie de anos que pon aí. Bien. Eu o que lle digo é ¿Dónde está la que mire mentira, a Cámara Sí. e lle diga aos veciños que minteu pola campaña electoral polo que vostede queira, que o Partido Popular durante a campaña e agora dice a verdade. E se vostede dice iso, nosotros nos plantearemos as cousas. Outra cousa lle digo, pida unha pausa, fale co seu grupo e veña aquí e fai o que lle digo. Si quere vostede seguir adiante, se non, pois non podemos facer nada máis. Vamos a ver. Eu repito o que dixen antes e volvo a decir outra vez, a deuda viva do Concello de Ortigueira no Ministerio de Economía e Facenda é cero. Eu que pon ese escrito que ten vostede aí.
ese é o que digo, vou. si non temos débeda, como vostede dice. Valentín, Non digo eu, é que vos digo. a débeda é cero. O que temos en Diputación e o pai de Diputación non se considera débeda, se non poñeríanolo ali como débeda no Ministerio de Economía. Entenda eso. Eu en ningún momento lle digo que minta ou non minta. Eu digolle que o mismo que dixen en todos os mítines electorales durante toda a campaña, o repito aquí. Quero recordar o que dixo, que decíamos nosotros da débeda, por favor. Valentín, dígolle o que hai. Dígolle que en Diputación temos ese pai pendiente que xa empezou a amortizar o señor Girón no ano 2014. Nosotros continuamos, queda esa cantidad que hai uns días era 1.300.000 e pico, agora deberon sumar o último, eu que lle repito. 1.853.000. Ben, e aí danos a opción de devolverlo, como dixen en todos os mítines de todos os sitios, e aquí no teatro tamén, en 10 anos, fraccionando ese pago. Eso é o que nosotros temos con Diputación. O Ministerio di que cero, eu non lle volvo a repetir. Vou dicir unha cousa. Neste grupo político hai economistas e traballadores de Facenda. Le vou a dar un dato. No deuda viva, si deuda. Por lo tanto, se vostede aquí dixera hai deuda e non quixera quedar vostede quere que lle diga que o Ayuntamento debe 1.800.000. Non, quero que lle diga a Cámara. Vale. E que diga aos veciños, mentira, quero que diga eso. No, vamos a ver. Mire, Valentín, mire, eu non mentín a nadie, nosotros ahora mismo con Diputación temos 1.800.000 euros a pagar. Hai que pagar. Quere que lle diga que é débeda? No, é que non quero que me diga que é débeda, que eso xa o sei eu. Eu o que quero é que lle diga a Cámara, porque isto, a mí si isto o fai vostede noutro momento, pero vostede o fai o día 28 de julio, xa acabaron as eleccións, por que saca isto? Que é o que quere que me digan a min pola calle? Que minto eu. Que é mentira o que dixemos durante a campaña, eso non yo tolero. Pero se iso mismo dixen eu. Por lo tanto, ten vostede unha oportunidade inmensa de empezar de cero. Dígalle a Cámara, dígalle que meteu os vecinos, e mire, lle dou máis facilidades, dígalle que o fixo con un interés electoralista, e seguramente haberá moitos vecinos que digan, perfecto, porque todos mentides, ben sabe. Non pode facer eso, Valentín, iso non é verdade. Entonces eu tampouco podo facer eso. Tes a palabra, Auri. Pois eu equivoquei-me do pleno, que valga o uso da palabra. Eu pensei que viñamos a un pleno, e pensei que a campaña acabara, e sinto de verdad, neste momento sinto, e creo que é compartido polos compañeiros e compañeiras do grupo municipal, tristeza, porque creo que os vecinos e vecinos de la Pineira non se merecen, en serio, yo digo, señor Calvín, usted é xefe da oposición, ten 5 concelleiros, nada máis que un menos que o PSOE. Como eu personalmente, como portavoz do grupo municipal, perdón, síntome decepcionada porque esperaba de vostede máis altura política, sinceramente, porque penso que a campaña acabou. Estamos nun punto debatido. Se estaba debatindo. Eu tamén o penso. No. Valentín, disculpa un momentinho, por favor. Cando se está no uso da palabra, eu estou acostumbrada a non interrumpir os compañeros e compañeiras nin a que me interrumpan. Estábamos debatindo o punto das dedicacións exclusivas e parciais e das retribucións. E acabamos discutindo, ou acabamos vostede de enzarzarse, que parece máis un debate de campaña electoral que un pleno do Concello de Ortigueira, un debate co alcalde. Mire a Cámara, dígalle a Cámara, oiga, é un pleno, con todo o respeto e solemnidade que merece un pleno do Concello de Ortigueira. Pero que a maiores, eu esperaba que hoxe aquí os dous partidos da oposición, que digo dous, porque o grupo mixto é un solo, ainda que por condescendencia do alcalde ya haya dado a palabra as dúas persoas que conforman o grupo mixto, houvese unha proposta alternativa á proposta da alcaldía. E cale a miña sorpresa que chego aquí e non hai proposta, que foi o último que lle preguntei ao alcalde antes de ir ao alcalde, hai unha proposta. O Partido Popular propón que en vez de 3 concellerías eran 2 as que teñan exclusividade, ou unha, ou 4 parciales. Non, é que lle dá o mismo. E como vostede ven aquí a botarlle en cara ao alcalde que hai débeda no Concello de Ferrol. De Ortigueira, perdón. Ainda estou ali. Vostede ven aquí a eso.
Dame pena, de verdad que me dá pena. Eu pensei que viña ao pleno Bueno. a discutir outra cousa, perdón, alcalde, se remate, pero como roubaron tanto tempo debatindo de cousas que non tiñan que ver co pleno, Eu vou tampouco autorizar... hai ninguna proposta da señora Debo, ou non sei se hai, non sei se non hai. Vou autorizar a que se falla un receso en este punto, que saian os 4 portavoces dos distintos grupos. Bueno, o grupo mixto poden sair os dous integrantes do grupo mixto, e que razonamente se tratedes este punto. Eu, un Valentín, eu non lle vou dicir aos meus veciños que lles mentín, porque eu non lles mentín. Entonces, vale, non me pode obligar e poñerme contra as espaldas de pared, cando en realidade sabe que non é así. Eu non podo autorizar un pago de tantos cartos habendo ou non débedas. Vale. Porque asume e dice que mixeu, Bueno, no, eso non son formas. Eu autorizolles a facer un receso neste punto, saian, por favor, ao pasillo, e traten o tema que teñen. Personalmente non teño nada que decir. Eu o que lle digo é que vostede fale co seu grupo. E lle digo realmente, fale vostede co seu grupo, tómese unha pausa de un No, minuto. vamos a ver, no, Valentín, non funciona así. Funciona que eu autorizo un receso, os que desexen sair, poden sair. Si é sair solo a miña portavoz, pois non ten sentido, pero para que se trate este tema como é debido e para que se dé a solución adecuada. Eu máis non pode facer. A solución ten a vostede na mão. Eu, por alusiosa que he dicho que eu non propoñera ninguna emenda, eu penso que seguimos sin entender cales son os nosos papeles. É dicir, vostede é o alcalde, vostede propón. Nosotros estamos de acordo, Isabel, non estamos de acordo. isto mismo podeno falar fora no receso que acabo de autorizar agora. Eu penso que xa non hai, non sei a que ven este receso, este tería que ser, Non como dixen eu aceptan antes, receso. vamos perder máis tempo, eu non sei, é miña opinión, vamos perder máis tempo, estamos agora un pouco máis alterados do normal e non se vai chegar a ningún entendimento. Vamos a intentar pasar un pouco as festas, desconectemos un pouco, calmémonos un pouco, isto non é un tira e floxa, isto vámonos vendo todos os días, buenos días, buenas tardes, todo, e deixamos as rencillas dunha vez, porque parece que isto é un enfrentamento constante. Ahora sí, os gallos de pelea hai que deixalos a paz. Entonces, vin super calmada, super relajada e quero manterme polo menos hasta outubro. Así que non me iría moito traballo, que me quero relajar, porque na miña profesión estes meses veñome bastante cargados. Moi ben, Isabel. Alguén que es... Yo no veo en absoluto la necesidad de retirarnos a hablar. Votamos el punto. Claro, el punto. Me parece una discusión ahora mismo baladí. Tenemos las posiciones, creo que bastante claras. Pues vamos a votar. Y a otra cosa. Moi ben, pues logo pasamos a votación. Votos a favor deste punto. Votos en contra. Perfecto. Non progreso o punto. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é determinación do número, características e retribucións do persoal eventual. Segundo o artigo 104 da Lei 7/1975 de 2 de abril, o número, características e retribucións do persoal eventual determinarase polo pleno de cada corporación ao comezo do seu mandato. Este persoal desenrolará labores cualificadas de confianza e asesoramento especial, é dicir, funcións de marcado carácter político alleas ás reservadas ao persoal funcionario e laboral do Concello. A lei limita o número de efectivos de persoal eventual en función da poboación de cada municipio. No Concello de Ortigueira solamente pode existir un posto de persoal eventual, así o fixaré. Por exposto, esta alcaldía eleva ao pleno o seguinte: asesor de alcaldía, 75%, ou a decir a retribución, 23.972,62 euros. Ben, Isabel? Sí. Bueno, eu podo chegar ao entendimento cando un alcalde é novo e non sabe, despois de moitos anos de goberno popular, poñer a alguén da súa confianza. Eu as estou entendo. Mire, se son... Pero mire, usted xa estuvo 4 anos. E con as dedicacións parciales que vostede proponía, as exclusivas,
e todo, é necesario saquear 23.000 euros máis ao ano para un asesor? É unha pregunta. Vostede xa ten de sobra experiencia demostrada, sabe o funcionamento do Concello, creo que é innecesaria esta partida. E máis, propoño que esta partida vai destinada, como dixo o señor Pita, a outras necesidades prioritarias, como poden ser, eu sempre son en obras sociales, ou noutras características. Pero sempre, volvo a decir, co consenso de os 13, porque lle fai falta o consenso de 13. Non teño máis nada que dizer. Ben, Abundar a mayores en lo que muy bien dice Isabel. Lo dije antes, no lo voy a repetir otra vez. 0 euros para todo tipo de sueldos o dedicaciones o asesorías. No me parece ni lógico ni necesario. Y como ya ha dicho Isabel, hay muchísimas otras circunstancias en las que se puede emplear con mucho mejor aprovechamiento ese dinero. No voy a repetir lo mismo de antes. ben, Valentín. En decir o que comentei antes, nosotros estamos a favor de que a xente que fai un traballo cobre. Se o alcalde decide ter un asesor, nosotros non vamos a decir o contrario, e sí que nos gustaría que o asesor por lo menos fora de Ortigueira ou da comarca, ¿no? Iso sí. Pero nosotros supeditamos o que lle dixen anteriormente. Que asuma o que lle dixen. Nada máis. Non sei se, bueno, como se refiere a este punto, sí que vou facer un rolo. Eu gustaría que a señora Rego retirara a palabra saqueo. Vale, retiro sin problema ningún. Gasto inconsciente. Bueno, gracias, ben. Bueno, pasamos logo a votación a este punto. Votos a favor? Votos en contra? Non progresa. Siguiente punto. E nomeamento de representantes da corporación e en órganos supramunicipais e outros órganos colexiados de competencia plenaria. Ahorita escola. Segundo consta na documentación obrante no Concello, é preciso designar aos representantes dos organismos que se enumeran na parte dispositiva. Proposta, nomear os representantes do Concello de Ortigueira dos seguintes organismos: Consello Escolar da Escola Infantil da Liña Azul, o Concelleiro de Educación, Cultura, Deportes, Festival Celta e Xuventude. Consello Escolar do CEI José María Labio, Concelleiro de Educación. Consello Escolar de Ortigueira, Concelleiro de Educación. Grupo de Desenvolvemento Rural, Asociación Seitura 22, a Concelleira ou Concelleiro de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo. O Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro, a Mariña Ortegal, a Concelleira ou Concelleiro de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo, e o Consello de Dirección do Xeoparque do Cabo Ortegal, o alcalde e o Concelleiro ou Concelleira de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo. Ben, moitas gracias. Isabel? Non, non. E Luis? Nos parece bien, en general, es de suponer que las personas que se van a dedicar a contribuir en este tipo de órganos colegiados, es de suponer que van a ejercer su labor con dedicación, constancia y buenas intenciones. Entonces, rogando simplemente que hagan eso, no tenemos absolutamente nada en contra. Ben, Valentín? A favor completamente. E pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Delegación, siguiente punto. Ya lo retiramos. Pasamos a actividades de control, que dación de conta da constitución dos grupos políticos e municipais. Xa te des conta de todo como se vai formar. E o punto número 8, dación de conta da composición da Xunta de Goberno, tenientes de alcalde e delegacións de alcaldía. Te des conta de todo, non? Que van a ser os, como se vai compoñer a Xunta de Goberno, que van a ser os tenientes de alcalde e delegacións de alcaldía. Bueno, podemos expresar, non? A parte resolutiva. Sí, quen son os tenientes de alcalde, sí. Sí. En virtude da facultades que lle confere a normativa vigente, desínase como membro da Xunta do Goberno
todo, non? Sí. Do Goberno local aos seguintes concelleiros e concelleiras: Ángel Novas, Juan Manuel Cao García, María Aurea Vázquez Estraví, María Belén Bello Castro. Designar como tenentes de alcalde aos seguintes membros da Xunta de Goberno local co seguinte orde: Ángel Lozano Novas, Juan Manuel Cao García, María Aurea Vázquez Estraví, María Belén Bello Castro. Conferir as seguintes delegacións especiais nos concelleiros que se citan a continuación: Consellería de Facenda Municipal, Promoción Económica, Emprego e Turismo en María Aurea Vázquez Estraví. Consellería de Urbanismo, Medio Ambiente e Patrimonio en Ana Belén Garrodelas Trasancos. Consellería de Medio Rural e Servicios Básicos á Cidadanía, Juan Manuel Cao García. Consellería de Igualdade e Atención á Veciñanza, María Belén Bello Castro. Estas delegacións, Consellería de Educación e Cultura e Deportes, Festival Internacional do Mundo Celta e Xuventude, Ángel Lozano Novas. Estas delegacións comprenden a dirección interna e a xestión dos servizos correspondentes, pero non disponen da facultade de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros. Cuarto, delegar as seguintes competencias na Xunta de Goberno local: contratación, obras e servicios municipais. Actuar como órgano de contratación nos contratos de suministros, servicios e administrativos especiais cuxo valor estimado sexa igual ou superior aos 100.000 euros, en os de obras, concesión de obras e concesión de servizos cuxo valor estimado sexa igual ou superior aos 200.000 euros, con independencia do procedimento seguido. A celebración de contratos privados, a adjudicación de concesións sobre os bens do Concello e a adquisición e enaxenación de bens inmobles e dereitos suxeitos á legislación patrimonial cando o orzamento base de licitación sexa igual ou superior aos 100.000 euros. A aprobación dos proxectos de obras e de servicios de competencia de alcaldía. Persoal, aprobar a oferta de emprego público de acordo co orzamento e a plantilla aprobados polo Pleno. Aprobación das bases das probas para a selección de persoal e para os concursos de provisión de postos de traballo. Urbanismo, outorgamento de licencias urbanísticas de obras e actividades, salvo que as leis sectoriais atribúan a competencia expresamente ao Pleno. Aprobar os instrumentos de planeamento que desenrolan o Plan Xeral, os instrumentos de xestión urbanísticas e os proxectos de urbanización, cando non sexa competencia do Pleno. Quinto, quedan revocadas expresamente as delegacións conferidas nas resolucións da Alcaldía de 6 de xullo de 2015 e de 25 de agosto de 2015. Sí, interesante. Ben, moitas grazas, Albi. Alguna intervención, Isabel? No. Luis, Valentín? No. Perdón. Ben, sí. Rápido, que ya me dice que... Sí, bueno. Como no constan ruegos y preguntas, quisiera aprovechar el turno de palabra que tengo para exponer un ruego. Creo que ha quedado bastante demostrado que si estamos de acuerdo las cosas progresan y si hay discrepancias las cosas no van adelante. 7 son siempre más que 6, pero 13 son infinitamente más que 7 o que 6. Creo expresar, y si no que me corrija mi compañera Isabel, el sentir del grupo mixto de que nuestra intención no es en absoluto bloquear absolutamente nada. Tenemos la sana y firme intención, de colaborar en todo lo necesario para que este ayuntamiento deje de estar paralizado. Si por nosotros es, y creo que estamos de acuerdo, si por nosotros es, esto va a funcionar perfectamente bien. Eso sí, exigimos diálogo, exigimos transparencia y estamos dispuestos a colaborar en lo que sea menester. Por favor, ruego, y es un ruego personal, que nos dejemos de campañas, de crispaciones, de insultos o de palabras malsonantes que no vienen a nada. Si queremos y todos echamos una mano, lo que importa es Ortigueira. Tenemos en, por y para Ortigueira. Muchas gracias. Moitas gracias, Luis. Bueno, sin más, ¿algo para no? No, la campaña ya acabó. Muy bien, de acuerdo. Pues sin más, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos por vir e que veñades máis veces. Gracias.